Roberto. Non. Mellor Xosé. Ou non, xa sei. Paco. Digo chiño. Que? Merendache xa. Non, merendo agora. Antes preciso tomar unha decisión importantísima. E logo que faz? Voulle poñer nome a un can. A un can, digo chiño. Xa falaramos do tema de ter unha mascota, non? Non, se non é para nós. É que no cole imos escoller o nome dun dos cans da canceira. E logo? A profe díxonos que a semana que ven imos de excursión á canceira municipal e que nos deixan escoller entre todos un nome para un dos canciños pequenos. Ai, por iso estabas tan contento. Ai, pero é unha pena que teñan que existir as canceiras. Esther, como que unha pena? As canceiras son como os spas para os cans. A ver, digo chiño, as canceiras son o lugar onde viven os canciños que non teñen unha familia, que esperan a ser adoptados. Ai, eu pensaba que vivían ali porque había moita xente que lles daba de comer e lles facían masaxes na caluga. A ver, os traballadores trátanos o mellor posible, pero de aí a ser un spa hai diferenza. Pero a xente pode adoptalos, non? Están ali esperando. Claro, o obxectivo das canceiras é coidalos ata que atopan un fogar. Ao final, inténtase que todos atopen unha familia, pero os que máis lles gusta son os máis maiores. Ai, Esther, estánme dando moita pena. Non podemos adoptar un nos, dos pequeniños, A ver, ti és consciente do traballo que iso sería? Depende, que hai que facer? Pois a ver, para empezar, tens que dar de comer todos os días. Iso podo facelo. Vale. Despois, teríalo que levar ao veterinario, pois mínimo unha vez ao ano, para ter en conta as revisións e as vacinas, e logo tamén, pois, cando se poña maliño, claro. Ai, niso podesme axudar ti, que eu aínda non conduzo. Claro. Despois tamén teríalo que sacar a pasear como unhas 4 ou 5 veces ao día. Sen problema. Ui, espera. E cando estea no cole? Pois eu con iso non che podo axudar, digo chiño, que eu tamén estarei na oficina. Ai, pero entón non podemos adoptar un can. Ai, Esther, é que me dá moita pena. Ai, digo chiño, pero hai outras maneiras de axudalos. Sí, como, dime. Reláxate. A ver, podemos levar as canceiras mantiñas e comida. Ai, que ben, para que non pasen frío nin fame. Claro, pois tamén poderíamos facernos voluntarios da canceira e así tamén poderíamos ir de vez en cando pasear algún deles. Ai, sí, pero un can pequeno, que os grandes danme medo. Vale, un pequeniño. Aínda que ir pola canceira axudaría que lle perdas o medo aos cans grandes. Ai, que ilusión, Esther, vou pasear co meu Paco. O do nome, digo chiño, se queres damoslle unha volta, vale? E logo non che gusta Paco? Ti sabes por que lle vou chamar Paco? Por que? Porque vai ser tan riquiño que vai ser Paco Melo. Ai.